Moitas gracias por asistir a esta habitual rolda de prensa dos venres, coa que pechamos unha semana de intenso traballo parlamentario e unha semana que entenderán para nós estuvo marcada moi especialmente por un dos momentos de maior preocupación que vivimos neste Parlamento últimamente logo do accidente que sufriron o pasado martes na P9 os nosos deputados e compañeiros Gonzalo Treno e Roberto Rodríguez no seu desplazamento para asistir e participar na sesión plenaria. Felizmente, me comprace decir que, parece que todo vai quedar nun enorme susto e que ambos evolucionan moi favorablemente das súas doenzas no Hospital Clínico de Santiago. Compre agradecer a todos os traballadores e o personal a atención que lle dispensaron. E o que esperamos agora é que todo continúe polo bo camiño, que pronto poidan volver a estar con nós, a recuperar así a dous excelentes deputados e, ademais, a dúas persoas extraordinarias e moi queridas por todos. Non quero deixar tamén de agradecer aos demais grupos parlamentarios a súa plena disposición, as facilidades que deron para adaptar a orde do día as circunstancias que dende o Grupo Popular puidéramos solventar esas importantes baixas que sufrimos tanto de Gonzalo como de Roberto. E estou sinceramente agradecido por todas as facilidades e quero remarcalo unha vez máis. Falaba dunha semana de intenso traballo parlamentario porque vimos de celebrar o primeiro pleno deste novo período de sesións no que, ademais de proceder á aprobación da nova Lei do Clima de Galicia, coa que Galicia se adiantará 10 anos aos prazos que marca a Unión Europea para conseguir a neutralidade das nosas emisións e, ademais, se consolidará como un referente a nivel internacional na loita contra o quecemento global. Tivemos ocasión de escoitar tamén a un conselleiro de Facenda para facer unha valoración da reunión do Consello de Política Fiscal e Financiera, así como da postura de Galicia respecto da proposta de condonación de débeda ás comunidades autónomas e do novo modelo de financiamento pactado cos independentistas cataláns. Unha comparecencia na que quedou claro que ambas propostas nacen cun único obxectivo que é beneficiar a Cataluña e manter tanto a Pedro Sánchez na Moncloa como o seu discípulo, o señor Illa, na presidencia da Generalitat. Pero para Galicia, estas dúas propostas terían unhas consecuencias desastrosas que se traducen directamente, como ben cuantificou o conselleiro na súa intervención, nunha merma de aproximadamente uns 1.000 millóns de euros para as arcas galegas. 1.000 millóns de euros anuais. Galicia non vai aceptar nin imposicións, nin chantaxes de ningún tipo por parte do Goberno de España que sobrevive gracias precisamente a aceptar sumisamente todas as chantaxes do independentismo catalán. E seguiremos defendendo o que de verdade é necesario. Un novo modelo de financiamento autonómico que realmente recoñeza as peculiaridades de cada comunidade autónoma que no caso de Galicia pasan, como é coñecido, pola dispersión e o envellecemento da nosa poboación, así como o recoñecemento tamén do traballo ben feito polos gobernos do Partido Popular que foron quen de afrontar en momentos de vacas fracas sen recorrer ao despilfarro, a un endebedamento insostible, como si tiveron que facer outras comunidades autónomas que agora piden axuda ao Estado para salvar as súas contas e para reducir a súa débeda. Lamentablemente, como se puido ver no pleno desta semana, o Goberno galego e o Partido Popular de Galicia non podemos contar nesta reivindicación sensata e respetuosa con todos os territorios españois, cos nacionalistas galegos, nin coa delegación sumisa de Pedro Sánchez en Galicia. O BNG segue coa súa teima de que Galicia teña a chave dos seus cartos ou, con outras palabras, que se implante en Galicia un cupo ao estilo do que gozan o País Vasco ou Navarra. Claro, sen ter en conta que Galicia non comparte moitas das peculiaridades desas comunidades e que este modelo de financiamento suporía unha perda de 2.000 millóns de euros anuais para a nosa comunidade, non segundo os nosos cálculos, senón os cálculos realizados polos mellores expertos, incluídos os galegos, en financiamento autonómico. E que decir dos socialistas galegos que seguen punto por punto as indicacións que se lle envían desde Moncloa sen saírse no máis mínimo das pautas marcadas dende alí. Pero nesta ocasión sorprende que o pouco de aplaudir o acordo asinado entre Pedro Sánchez e o inhabilitado señor Junqueras xa recoñecían que os 587 millóns previstos para Galicia
cifra falsa, como xa explicou o conselleiro, se quedaban curtos e animaban a Xunta a negociar para sumar ata 300 millóns de euros máis. Unha cifra que tamén se queda curta, tendo en conta os informes elaborados polos expertos, como os do Foro Económico de Galicia ou a propia CDA, que sitúan en máis de 1.000 millóns de euros o que realmente lle correspondería á comunidade galega neste modelo de financiamento autonómico. A pesar de todo, dende o Grupo Popular seguiremos insistindo na necesidade dun novo sistema de financiamento autonómico que xurda dunha negociación multilateral do Goberno de España con todas, con absolutamente todas as comunidades autónomas. É o que realmente pide Galicia, pero, por desgracia, parece que iso non vai poder ser realidade ata que España conte cun presidente liberado de toda a presión e chantaxe do independentismo catalán. Ese presidente ten nome, ten apelidos, chámase Alberto Núñez Feijóo, e xa o coñecemos todos. Ídesme permitir que dea conta dunha cuestión que aconteceu durante o pleno desta semana, pero que pasou por motivos lóxicos desavertida para os grupos, porque creo que sodes conscientes que dende o Grupo Popular non temos por costume vender a pel do oso antes de cazalo. E pasou desapercibida porque estamos a falar de dúas declaracións institucionais que propuxemos aos demais grupos parlamentarios, pero que non saíron adiante pola ausencia total de resposta por parte do Bloque Nacionalista Galego sobre as mesmas. E que creo que pon ambas de manifesto o seu lamentable desinterese, por non chamar o pasotismo directamente, por estas dúas cuestións de marcado carácter humano e de máximo respeto polas víctimas e os afectados. Estou me referir, en primeiro lugar, á habitual declaración institucional que cada ano se acordaba neste Parlamento de Galicia con motivo da conmemoración do Día Internacional en recordo das víctimas do Holocausto. Lamentablemente, este será o segundo ano consecutivo no que o Parlamento galego non se procede á lectura desta declaración institucional solicitada a todos os grupos pola Asociación Galega de Amizade con Israel. Pola sinxela razón de que o BNG optou polo silencio total e a falta de resposta á solicitude realizada dende o Grupo Popular que atendía, como dixen antes, a esa solicitude da Asociación Galega de Amizade con Israel. Fronte a este intento dos nacionalistas galegos de silenciar esta nobre causa en recordo das vítimas do Holocausto, dende o Grupo Popular seguiremos abertos e reiterando cada ano a aprobación dunha declaración institucional do Parlamento de Galicia en recordo do xenocidio levado a cabo polo réxime nazi que aniquilou, e hai que recordalo, a 6 millóns de xudeos, así como a membros de minorías étnicas e sexuais disidentes ou discapacitados. Pero este ano o boicot do BNG, a declaración institucional, con motivo dese Día Internacional de Recordo das Vítimas do Holocausto, sumouse outro novo desprecio ás vítimas da represión e violación dos dereitos humanos que están a exercer o réxime dos ayatolás na República de Irán. Neste caso, os nacionalistas tampouco quixeron saber nada da proposta de declaración institucional que lle trasladamos dende o Grupo Popular, amosando, na nosa opinión, unha falta total de respeto e un mínimo de decoro institucional ao non dar unha resposta nin afirmativa nin negativa ás múltiples chamadas feitas dende o noso grupo parlamentario. Resulta incomprensible que os responsables do BNG omitiran posicionarse sobre unha declaración institucional que, basicamente, solicitaba o fin das gravísimas violacións de dereitos humanos en Irán, o respeto por parte das autoridades iranianas das liberdades fundamentais de expresión, reunión pacífica e asociación e a inmediata liberación dos detidos por exercer estes dereitos. Descoñecemos os motivos que levaron o BNG a desentenderse destas dúas propostas de declaración institucional. A relativa ao Holocausto, volvo a repetir, por segundo ano consecutivo, cando se facía tradicionalmente sin problema anualmente neste Parlamento, e o único que pode xustificar este desinterese é que estén máis preocupados por ese proceso que levan a cabo para estreitar as súas relacións co Partido Comunista de Vietnam, unha formación que goberna ese Estado dende hai máis de 40 anos, basicamente porque é o único partido que existe no país, e supoño que este é o tipo de goberno de amizades que defenden e interesan aos nacionalistas galegos, e non as vítimas do Holocausto xudeo ou as vítimas da represión dos ayatolás en Irán.
E xa para rematar e poñerme a vosa disposición para atender todas as cuestións que consideredes oportunas, quero facer unha pequena valoración tamén do recurso presentado polo Goberno de Pedro Sánchez contra a repotenciación do eólico galego e o recoñecemento da dependencia e a discapacidade de xeito automático que onte foi admitida a trámite polo Tribunal Constitucional. Nos, como sempre, respetamos totalmente as decisións dos tribunais, pero neste caso resulta sorprendente e resulta indignante que o Goberno central poña todo tipo de trabas ás medidas que impulsa Galicia en beneficio do sector eólico e dos dependentes, cando ao mesmo tempo abre as dúas mans aos gobernos catalán e vasco para cederlle competencias e cartos para a súa supervivencia política. O lamentable desta situación é que os principais prexudicados van ser os galegos, todos os galegos, que sufrimos as nosas carnes os desprezos do Goberno de Pedro Sánchez. En primeiro lugar, as persoas con discapacidade veránse privadas de conseguir de xeito automático o recoñecemento da dependencia, o que os obrigará a soprenderse a unha nova valoración e retrasará considerablemente este recoñecemento para poder acceder a todos os servicios e os apoios económicos que precisan. Pero o que é máis preocupante é que detrás desta decisión de presentar o recurso por parte do Goberno do señor Sánchez está, parece ser, o seu insaciable afán recaudatorio, xa que os máis de 12.500 galegos que obtiveron de xeito automático o recoñecemento da discapacidade aforráronse máis de 114 millóns de euros, a mesma cifra que en consecuencia deixou de ingresar a Administración Central. Iso sí, de verdade, é o que lle doe a Pedro Sánchez porque lle resta recursos para atender as exigencias que lle chegan dende outros territorios do país, nomeadamente dende Cataluña. Do que realmente debería preocuparse o Goberno Central é de cumprir a lei e de aportar ese 50% que lle corresponde pola prestación da dependencia. Algo que leva moitos anos incumprindo e que a día de hoxe suma máis euros a débeda do Estado con Galicia. De feito, nese concepto xa nos estamos achegando os 3.000 millóns de euros de débeda. Xa superan os 2.900 millóns de débeda en materia de dependencia. E que decir do eólico? Un sector que está a vivir unha preocupante situación en Galicia pola interpretación xurídica que se está a facer dentro dunha sala do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, precisamente a mesma sala que pertence ao exdeputado de Marea que tanto vociferou neste Parlamento contra o desenvolvemento eólico en Galicia. A todas estas trabas que está a sufrir dende o Tribunal Superior de Xustiza, agora súmase este novo recurso do Goberno Central, aceptado polo Tribunal Constitucional contra o proceso de repotenciación impulsado desde a Xunta de Galicia, que non ten máis obxectivo que reducir o número de muiños que contaminan a nosa paisaxe e conseguir que os promotores dos parques eólicos vendan a electricidade a precios máis baratos. O que se consigue con este recurso é paralizar un proxecto que suporía a retirada de máis de 2.000 muiños en toda Galicia, reducindo de maneira evidente o seu impacto visual actual e ao tempo que se incrementaría a xeración de enerxía eléctrica de orixe renovable a consecuencia da maior eficiencia dos novos aeroxeneradores respecto dos antigos. A aceptación deste recurso do Goberno Central é un paso máis na súa obsesión porque Galicia non avance, nin os galegos gocen de servicios de primeiro nivel, unha decisión que estamos a ver e que estamos a sufrir noutros ámbitos como a transferencia da P9, a negativa a facilitar o enganche eléctrico para o proxecto de Altri ou o desprecio a Galicia na proposta de financiamento autonómico acordado co independentismo catalán, que parece ser son realmente quen lle importa a Pedro Sánchez para manterse no poder e seguir día a día regalando este ataque permanente a Galicia, aos galegos e aos nosos intereses. Ogallá se poña moi pronto fin a esta lamentable situación e Galicia poida desplegar con total eficiencia e liberdade os moitos potenciais que teñen neste e noutros ámbitos e que a día de hoxe está boicoteando o Goberno da Nación. Pola miña banda, nada máis, e poñerme a vosa disposición por se hai algunha pregunta que queirades formular sobre este ou calquera outro tema. Ninguna? Sí.
Bueno, eu, sinceramente, en Lugo xa me atrevo a facer poucos pronósticos. Eu creo que o deterioro interno do Partido Socialista é evidente para calquera observador, non hai que ser nin de Lugo, nin especialmente avezado para entender que o que está pasando ali non é normal. E o problema é que digamos, ese deterioro interno do Partido Socialista se poda traducir nun deterioro das institucións que preside. Lamentablemente, Lugo non ten a alcaldesa que elixou maioritariamente. Por que? Democráticamente non se pon en dúbida iso, pois o Pleno e os representantes tomaron unha decisión distinta, pero a realidade é que parece que hoxe o alcalde tampouco ten o apoio maioritario do Pleno. Todos sabemos, porque estamos vivindo diariamente esa situación no Goberno de España, que a inestabilidade política non trae nada bo para os gobernados e, polo tanto, alguén debería facer un examen de conciencia e plantexarse se está respondendo adecuadamente aos compromisos que adquiriu coa veciñanza, neste caso de Lugo, e a mí me parece que non están en condicións de facer isto. Eu o único que desexo é que isto non pase factura ás institucións lucenses e que, cando cheguen as próximas eleccións, os cidadáns de Lugo teñan a posibilidade de pronunciarse. Eu creo que berrarán, esta vez con máis forza que na anterior, que a persoa axeitada para levar a cabo un goberno en Lugo que responda realmente á necesidade dos seus veciños, se chama Elena Candia, milita no Partido Popular e está demostrando ser quen pon cordura, estabilidade e un pouco de sentido común no disparate no que se están convertindo as institucións lucenses. Algunha outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias e nos vemos a próxima semana.